Onte falabámolo co adestrador do CB Chantada e hoxe co xogador mellor valorado do grupo na Liga esta semana pola Federación. Ele é o ourensán Abel Cortés, que regresou a Chantada esta tempada dende Culleredo e é arte e parte da xesta que está a lograr o baloncesto local. A verdade é que aquí xa estuvera moi a gusto o ano que xogara aquí, o que pasa que por estudios non puden continuar aquí. Bueno, este ano voltei, que xa terminei os estudios en Coruña e pois a verdade é que ahora están saindo as cousas ben. Fomos progresando pouco a pouco durante o ano e iso é un plantel corto, como xa sabemos, vamos, pero o que nos basamos en dar o 100%. Bueno, está de lo demostrando, porque ademais supoño que volver e coller e ser parte, no, non é coller unha racha así, sino ser parte e ser partícipe pois, desto que está facendo este equipo este ano, ten que ser moi gratificante. No? Sí, bueno, a ver, cando comezamos a temporada, o obxectivo ni moito menos era este. O obxectivo non era a salvación, pero a medida que vai avanzando a temporada hai que ser realistas. Os obxectivos van cambiando. Unha vez xa estaba conseguida a salvación, visto que podíamos alcanzar isto, pois, por que non? A todo mundo lle gusta gañar. Xogador polivalente con unha gran actuación nas últimas semanas e un estado de forma destacable que, como di o míster, foi crecendo co equipo. Saltan á vista e non se escapan as estadísticas oficiais. Hai días que as cousas salen ben, a base de entrenar, deso, por sorte non tuve moitas lesións este ano, pude ter continuidade. Isto ven dunha dinámica xa. A verdade é que fun de menos a máis durante a temporada, costumo adaptarme, pero bueno, ahora xa me encontro máis integrado na liga e no club, entón pois, xa encontrome máis cómodo xogando. A nivel así técnico, que cousas son as que se valoran pois nun xogador como a ti para ser o mellor valorado? Isto, a veces na estadística non aparece todo o traballo que se fai. Hai cousas que sí que aparecen e outras que non. A defensa moitas veces non aparece. Neste caso, neste partido, estive acertado en ataque e iso sí que aparece na estadística. Na estadística aparece roubos de balón, rebotes, puntos, pero unha boa defensa non aparece. Por eso este partido, como estuve acertado en ataque, pois sí, fixe unha boa valoración. Como non, Cortés tamén valora o apoio e a presión da afección local á hora de facer bons partidos na casa. Non hai dúbida deste pabellón. Mete moita presión no equipo rival, o equipo que ven xogar aquí e sinte esa presión. É como un sexto xogador na pista, o xogador número 13, que se dice baloncesto. A verdade é que así dá gusto vir xogar todos os partidos. Esta fin de semana en León teñen o reto de facerse xa gañadores da competición. E todos e cada un viaxarán coa mente nunha vitoria que lles dé ao campeonato. Estamos plantexando con tranquilidade, sin meternos presión, ir alí, xogar como sabemos, dar o 100%, se se gaña, pois, obxectivo logrado. Como é este equipo? Pois, a ver, este equipo depende de dous xogadores, que son os máis fortes en ataque, un aleiro, ala pivot americano, que posiblemente xa os mellores da liga, e outro aleiro que teñen tamén moi forte, anotador. Penso que son as dúas claves dese equipo, conseguir parar esos dous xogadores. Non solamente son eles, é un equipo enteiro, pero esos dous xogadores son a clave. Como ides celebrar se gañades alá? Ainda non o pensamos, imos esperar un poquinho máis, pero bueno, algo organizaremos. Bueno, é unha mágoa que non coincida partido aquí, non? Para chegar, pois eso, a conseguir ese gran obxectivo e despois xa comeza, supoño que a prepararse seriamente para xogar os play-off. Sí, pero bueno, xa que non podemos celebrar no mismo partido que gañamos ou que consolidar a primeira posición, despois quedan os partidos na casa aquí, onde a afición pode vir a animar e celebraremos xuntos.